Boas tardes a todos. Benvidos á edición número 19 do Certame da Camelia en Soutomaior. Moitas gracias ao público pola boa asistencia, pola vosa asistencia. Gracias, como non, un ano máis a todos os participantes e expositores no Certame da Camelia, porque o Certame da Camelia é dos que realmente expoñedes, porque sin vos este acto sería imposible. Gracias de corazón aos colexios, aos mestres, aos alumnos, que como podestes comprobar fixeron un traballo excepcional e como non son a canteira para que este Certame da Camelia teña futuro. Gracias aos concursantes locais, asociacións de veciños, aos comerciantes de Arcade que tamén adornaron os seus escaparates. Moitísimas gracias pola vosa colaboración. Vamos a dar, a partir de ahora, vamos a proceder a entrega de premios, que bueno, pois non todos poden ganar. Aquí o personas da Asociación Española da Camelia emitiron o seu ditame, pero recordamos que hai de parte do Concello un obsequio para todos aqueles que participaron, para que poidades levar de recordo para as vosas casas. E xa sin máis, vou a empezar coa lista de premiados. Vamos a empezar pola categoría dos coles, o traballo escolar. O terceiro premio para o mellor traballo escolar é para a Escola Infantil de Romariz. Escolar é para o Colexio Santiago Apóstol. E o primeiro premio ao traballo escolar, quinto de primaria do Colexio Padín Truiteiro. Vamos ahora coa categoría de flor en escaparate. O segundo premio para estanco número 1. O primeiro premio da mellor flor en escaparate para rapaces. Segundo, mellor premio a composición artística en escaparate, Alimentación Pancho. E o primeiro premio a mellor composición artística en escaparate, Costureiras de Arcade. Vamos a facer entrega ahora dun premio especial que leva por nombre Lelita Gradín, porque foi a fundadora deste certame, que este ano é para Fermina Martínez Collazo. Vamos ahora coa composición artística dos participantes aquí no castelo. O terceiro premio para a composición artística, María Teresa Mos Barros. O segundo premio a mellor composición artística, Sabela Lorenzo Galiñanes. Primeiro premio a mellor composición artística, Asociación de Veciños de Romariz. Vamos agora coa categoría mellor flor. O terceiro premio a mellor flor, María del Carmen Vidal Franco. O segundo premio a mellor flor, Eva Martínez Seoane. E o primeiro premio a mellor flor, Deolinda Barbosa Sousa.
A continuación vamos a repartir os agasallos para todos os que participaron no certamen. Iremos chamando, por favor, e que se acerquen. E todos os premiados, se facedes o favor, quedai por aquí para facer unha foto todos xuntos ao final, por favor.